grupos ten a palabra a señora Pontón. Moitas grazas, señora presidenta. A verdade, señor secretario xeral, a súa resposta é non só a acusación directa de neglixencia, sino tamén unha mostra, eu creo que de fariseísmo político ou de manipulación burda, que nos deixa absolutamente atónitos e atónitas, e desde logo o que nos sorprende é que non se envermelle cando ten que facer aquí lectura de documentos como os que acaba de facer. En primeiro lugar, pregúntolle, quen deixou nun desleixo toda esa zona de petroglifos de Campo Lameiro? Estaría moi ben que vostede, que é membro dun goberno do Partido Popular, non lo dixera, porque até onde non sabemos, pois ese parque levaba moitos anos anunciándose que se iban a facer actuacións, pero non tivo unha protección real e efectiva hasta que houve un goberno bipartito. Creo que vostede tamén foi asesor dese goberno, seguramente algo coñecería dese proxecto, e onde o que fixo foi pois de realmente poñer en marcha a infraestructura para poder poñer en funcionamento un parque despois de moitos anos de gobernos do PP anuncialo e non facer absolutamente nada nesa materia. E supoño que tamén saberá vostede que quen privatizou a xestión dese centro foi un goberno do PP, porque foi quen decidiu non dotar de prazas públicas para ter funcionarios e funcionarias traballando no centro e decidiu privatizalo. Por lo tanto, supoño que asumirá, ou que asume vostede, que hai unha crítica do que fixo o Partido Popular en relación con este parque e que non renegará tampouco dun goberno do que vostede fixo parte. En segundo lugar, o que nos ven vostede aquí a decir é que a Xunta de Galiza descoñece o patrimonio que hai no Parque de Campo Lameiro. Esa é a primeira, supoño que acusación que se fai vostede a vostede mismo como director, como secretario xeral de Cultura, de quen depende tamén a Dirección Xeral de Patrimonio. En segundo lugar, nos recoñece que hai un protocolo que se incumpren e que vostedes non fan nada e que non teñen un seguimento de que se está facendo nese parque. E en terceiro lugar, veñen aquí a recoñecer coa boca pequena que só actuaron ante a presión mediática e as denuncias que se fixeron e que a Xunta de Galiza mirou para outro lado ante esta situación. Porque que é o que vemos? De negar a existencia dun petroglifo, ven vostede a decirnos aquí que ten pouca importancia porque hai unha parte superior na que hai un gravado que é máis pequeno que o grande. Eu, desde logo, non sei en donde estudiou vostede que só os restos arqueolóxicos de grande tamaño teñen relevancia e que como a parte que se danou era unha parte pequena, pois efectivamente, oiga, por favor, un pouco de respeto. Eu pediríalle ao director xeral que manteña as formas. Estamos aquí, creo que todos e todas escoitando, e eu pediría que non se fagan ese tipo de xestos que creo que desacreditan, pero bueno, cada un de verdade que faga absolutamente o que queire, que teña a compostura que considere. En todo caso, vostede recoñece aquí que en primeiro lugar se dixo que non había ningún dano, e logo, co paso do tempo e cos informes e ante as denuncias, pois veñen a recoñecer que efectivamente na parte de arriba tamén hai unha parte do petroglifo, por lo tanto, negligencia. Ten que rematar, señora. E remato, señora presidenta, con unha cuestión, porque en 3 minutos vamos a falar desto, desde logo, con máis demora, porque vemos que o tema dá para moito máis. Que vemos? Que hai unha lei de patrimonio cultural que no seu artigo 25 establece o deber de conservación que os poderes públicos deben garantir, que no artigo 57 en relación coas actividades en áreas arqueolóxicas di, artigo 57c, as labores de protección, consolidación, restauración, entendidos como aquelas encamiñadas a favorecer a conservación, deben de ter autorización da Xunta de Galiza que as debe de autorizar e que debe de controlar que se fan conforme aos protocolos. E tamén esa mesma lei, no seu artigo 92, establece como unha infracción moi grave destrucción total ou parcial daqueles elementos que formen parte dos bens de interese cultural. Por certo, con unha sanción que pode chegar aos 25 millóns de pesetas, non sei como é agora mesmo a súa actualización en euros. Por lo tanto, nós o que preguntamos é, en primeiro lugar, se a Xunta vai encoar algún tipo de expediente, sí ou non, se segue mantendo, porque neste momento é unha pregunta e unha dúbida que nos xurde, que se dana un petroglifo pequeno, eso non ten ningún tipo de relevancia, e en tercer lugar, se van a asumir algunha vez que vostedes están aquí destruindo
este patrimonio mirando para outro lado. E, por tanto, se eu desde logo tuvera a responsabilidade na Señora Secretaría Pontón, Xeral de xa lle Cultura, dei tempo de exixiríalle máis, por algo favor, máis remate. a Directora Xeral de Patrimonio que decirnos que con un informe que, por certo, se lle oculta ás entidades que o solicitaron, porque parece ser que hoxe había unha resposta parlamentaria, se non ten nada máis que facer. E, por tanto, nos exiximos responsabilidades e anunciamos, desde logo, que imos a seguir hasta o fondo con este tema, porque é unha mostra máis da neglixencia e da incompetencia que vostedes teñen en materia tamén de patrimonio cultural. Gracias, señora Pontón. Turno agora para o señor Camaño. Grazas, presidenta. A min a intervención que acabamos de escoitar recorda unha pequena escena que viví nun xulgado fai un tempo, donde nun asunto de violencia de xénero se preguntaba ao marido se lle había amenazado, preguntaba ao xuiz, amenazou realmente a súa dona e tal, e el poñía cara, bueno, algo amenaceina, sí, pero e usted chegou a empurrala e tal. Non, señoría, nin empurrala nin a pegarlle, porque hasta agora, gracias a Deus, non fixo falta. Pois aquí tamén, gracias a Deus, hasta agora non fixo falta. Pero a que esperamos? Está vostede expresamente recoñecendo aquí, en sede parlamentaria, que o protocolo foi